No, ya suma unha nova casa rural. Agro do Forno abre as súas portas como un establecemento turístico que sae do habitual, xa que busca impulsar a equitación e o senderismo. O día de onte rematou por todo o alto en Noia. O municipio contará cun novo lugar de descanso, xa que a casa rural Agro do Forno abriu as súas portas no lugar de Sueiro número 3. Este proxecto, encabezado por Julio Bustelo, sitúase na súa casa familiar, na que viviu dende 1982. A casa, pois eso, foi evolucionando como todas. En principio, solo era habitable a planta de arriba, a planta de baixo era totalmente diáfana, pechada, sin ventanas, solo destinada a garaxe, ou está destinado tamén a uso vivideiro. E foi evolucionando, pois, hasta que se pechou, no ano 2018, ano no que prematuramente pois nos abandonou meu pai, que foi a última persoa que viviu aquí nesta casa. Persoa a quen rendeu onte unha pequena homenaxe, xa que a inauguración de Agro do Forno coincidiu co día no que cumpriría 79 anos. É o verdadeiro artífice desta casa. Pois quería dedicarlle unhas palabras a él, non? Un home que naceu nas minas de Sanfins, porque meu avó, como sabedes, era mineiro, e un home que empezou a escola na escola da mina, como tantos, que abandonou pois prematuramente para poñerse a traballar. A súa gran etapa foi na Marina Mercante, en Petroleros, onde se dedicaban ao transporte de mercancías, derivados do petróleo, químicos, etc. Non? Nesa etapa, pois tivo a oportunidade de aprender un terceiro idioma, un idioma que, por suposto, non aprendeu na escola, como foi o inglés, un idioma que acabou falando con total soltura. E os últimos 18 anos da súa carreira profesional pois foron na construción, en Suíza. O que lle valeu para aprender o italiano e o alemán, Agro do Forno está composta por dúas plantas nas que se poden atopar diferentes estancias. Arriba ten 4 dormitorios, 2 baños, unha salita de estar e unha cociña, e abaixo o mesmo, ten tamén cociña, ten tamén 2 cuartos de baño, pero ten solo 2 habitacións, porque outro espacio alberga, bueno, pois unha pequena zona de ximnasio e tamén pois un pequeno salón de ocio con billar, futbolín, o ides a ver agora, porque a casa nace ca intención de non ser un establecemento turístico clásico destinado exclusivamente ao aluguer, senón a promocionar tamén a actividade deportiva, tanto de equitación como de senderismo e do mundo do trail, non? O establecemento turístico formado por esas habitacións dobres ten capacidade para 12 persoas. Aínda que a autorización da Xunta de Galicia é para 14 persoas pernoctando á vez. Pódese alugar solo a planta de arriba, pódese alugar solo a planta de abaixo, pero sempre plantas completas, non por habitacións, ou pódese alugar a casa enteira, porque por dentro tamén está comunicada. A esta inauguración de Agro do Forno asistiron diferentes concelleiros de Noia e Lousame, ademais de representantes de diferentes asociacións da contorna, e o párroco, don José, quen bendeciu Agro do Forno.